frase que é un archivo histórico, non? O que temos aí é a documentación física de todos os pasos de navegación durante centos de anos e os restos, a evidencia material desas relacións internacionais que tiña fundamentalmente Ribadeo como porto maior da ría, pero todas as poboacións da contorna da ría con nacións tan lonxanas como pode ser Alemaña, como pode ser os países bálticos, como pode ser Francia ou o sur, a zona do Mediterráneo, Portugal, Andalucía. Temos todo ese rexistro histórico, todas esas evidencias históricas desas relacións comerciais en obxetos, en pezas, en restos ou evidencias materiais, non? En restos arqueolóxicos. Toda a costa galega ten un rico patrimonio sumerxido moi amplio. Na ría de Ribadeo hai un patrimonio sumerxido moi rico, hai un montón de pezas moi diversas, de diferentes materiais, de diferentes épocas. É unha zona de fondeadero, polo que se pode dicir. Hai moitos pecios, moitos sen descubrir todavía. Hai moitas clases de pezas e de materiais. É patrimonio sumerxido, é parte da nosa herdanza, parte da nosa identidade. Lo que tiene la ría es un patrimonio que podemos decir que es, aunque suene ya muy dicho, que es incalculable. Tiene una gran cantidad de patrimonio. Desde el punto de vista cerámico, que es a lo que yo me dedico, tiene un patrimonio que va desde los siglos XV, incluso con anterioridad, de manera segura, aunque se han encontrado piezas incluso anteriores, hasta el siglo XVIII, XIX y hasta la total actualidad. Y lo importante de ese patrimonio, de esa cerámica, es que nos cuenta la historia de la ría y la historia de sus gentes. Por lo tanto, tenemos ahí fosilizado un importante material arqueológico, un importante material cerámico, que sobre todo lo que nos cuenta es la historia de la ría. É que é impresionante o legado que temos aquí, o legado que deixaron os navegantes, aqueles que, bueno, tuveron a suerte ou non, ou tanta suerte de recalar no puerto de Ribadeo, por ser un puerto seguro. Moitos afundíronse, outros saliron. Cada vez que facemos unha inmersión, salen cousas novas. Ánforas, cerámica de todos tipos, restos de pecios, restos de naufragios, artillería militar naval, cantidad de materiales relacionados con os grandes barcos, aqueles veleros, galeóns, fragatas, aqueles barcos todos que viñan e que recalaban no puerto, ben en tránsito ou ben por os temporales
ou porque era un puerto seguro, bueno, refugiábanse nel. Entonces, moito dos materiales era desechado, ¿no? Tirábase pola borda, outros son efecto dos naufragios. Temos tamén evidencias de acontecimentos tráxicos, non? Que ao final un naufraxio non é máis que eso, non? Un acontecemento moitas veces repentino e que teña víctimas ou non é unha traxedia, non? Evidentemente pola perda que supón material, e se é unha traxedia humana máis todavía. Pois tamén temos restos deses naufraxios que ao final en calquer espacio de navegación, cando dependía solo da forza do vento, non? E o mar podía cambiar dun momento a outro, coñecemos de sobra como é o Cantábrico e o Atlántico, pois se podía dar co barco afundido en menos de nada. La ría de Ribadeo es riquísima en tanto biológica como arqueológicamente. Biológicamente, pues hay muchísimas especies de invertebrados, de peces, de especies que son inclusive autóctonas de aquí de la zona, y luego arqueológicamente, pues es lo que podéis ver en la exposición y en los distintos trabajos que hemos estado haciendo y desarrollando durante toda esta época. Se consideran varios pecios hundidos, pero no se sabe cuantificar, porque algunas embarcaciones son embarcaciones pequeñas, autóctonas de la ría, que se hundieron, que apenas llevaban o se utilizaban para la pesca, pero otras embarcaciones eran de mercancías, incluso embarcaciones militares, como ya se pudo saber con estos pecios que han estado apareciendo últimamente, y sobre todo los restos que hay en la Ensenada de Arnau con los cañones y tal, o sea que esto es increíble, vamos. Eses restos materiais, eses restos históricos que nos evidencian todas esas relacións que nos podemos interpretar ou entender en clave histórica é o que hai debaixo da ría, ao final é a nosa historia. Os rexistros históricos son máis ou menos ben coñecidos, non? A documentación histórica o que se pretende é conservala o máis posible, co cal o normal é que toda esa documentación histórica de interese este en arquivos, non? Aquí temos un arquivo moi importante no Arquivo Diocesano de Mondoñedo. Nosotros, unha das formas de intentar localizar algún pecio e poder saber de cual se trata ou ter algunha referencia sobre esos restos que encontramos, solemos ir ao archivo a Mondoñedo. De aí sácanse prácticamente todos os datos. Existen cantidad de libros, cantidad de legajos de todos estos naufragios. Están todos registrados no mencionado archivo. Aquí temos un arquivo moi importante no Arquivo Diocesano de Mondoñedo, que se gardan precisamente documentación de algún dos naufraxios que xa investigamos, non? Naufraxio de 19, algún naufraxio de 16, que o que nos deu foi unha información riquísima a un resto arqueolóxico que non sabíamos exactamente interpretar. Nese sentido, é unha labor tamén de especialistas, neste caso estamos falando de expertos paleógrafos ou de arquiveiros, expertos documentalistas, cos que tamén colaboramos, evidentemente, pero normalmente os arqueólogos adolecemos un pouco deste tipo de especialización, non? Sí que nos axudamos, sobre todo para os períodos do século XVI en adiante, non? Os períodos de documentación histórica conservada, pero sempre temos que colaborar, sempre con
con outros expertos para poder acceder a esa documentación que ademais é un acceso restringido, non só para profesionais ou para técnicos. Era a capital da provincia de Mondoñedo, que incluía tamén, evidentemente, Ribadeo, e ademais era obispado, non? Era obispado propio. Co cal, normalmente, dentro desa circunscripción administrativa, era o sitio onde se centralizaba, ou onde se focalizaba todo ese rexistro documental de todo o que acontecía, non? E, ademais, temos que ter en conta que neste caso, o bispo de Mondoñedo era un señor, ainda o é hoxe, non? Un señor espiritual, pero tamén era un señor xurisdicional, non? Era o que tiña todo o poder na súa xurisdición de mandar ou de ordenar pois, o que fora menester. Neste caso, por exemplo, dentro dos dereitos de naufraxio, un dos dereitos que tiña o señor das terras era quedarse, por exemplo, cos restos dos naufraxios que iban contra a costa, que ese é un dos casos, por exemplo, que o que comentábamos, polo cal coñecemos un dos naufraxios, non? Porque o bispo lle reclama a xente que rescatou cousas do naufraxio que as teñen que devolver, que son del, que todo o que hai nese naufraxio, como di a lei, e ele o especifica, pois lle pertencen a él. Dentro do proxecto Argos, o que estamos facendo de estudio histórico arqueolóxico, que estamos facendo abaixo da auga, é facer unha localización dos diversos restos de patrimonio cultural subacuático que temos en diversas contornas da ría, non? Algún xa coñecido desde os traballos de 2011 de catalogación feitos pola Xunta de Galicia e outros que estamos localizando novos. A idea que temos nesta fase de estudio, ademais de aproveitar todos os recursos posibles con fotografía e imaxe para facer divulgación despois e interpretación deses restos, o que facemos é un mapeado, fundamentalmente facer un rexistro fotográfico, un rexistro gráfico tamén, ás veces tamén facemos debuxos, tomamos medidas de diferentes pezas un pouco especiais ou un pouco, digamos, que permitan o seu estudio, tipo cañóns ou tipo áncoras, que casos medidas e con un pequeno croquis somos capaces de identificar tipologías e dar unha cronoloxía aproximada. E despois tamén o que facemos é unha xeolocalización, digamos, é darlle unhas coordenadas espaciais a todos os restos de interese que vamos localizando, non? Sexan xa coñecidos, que sabemos un mapeado bastante ben feito, sexan cousas novas, como estes últimos naufraxios, estes últimos cañóns, que están aparecendo en zonas que en realidade son moi próximas ao sitio que xa coñecemos, pero eso tamén o contamos sempre, depende das condicións da mar e depende das condicións de sedimento, ás veces en sitios onde pasaches moitas veces volven a aparecer pezas novas e é unha verdadeira sorpresa, non? Entón, sempre hai que facer unha monitorización constante e, ademais de eso, evidentemente, tamén valoramos o seu estado de conservación, non? Que tamén é outro punto moi importante, non? Que é un patrimonio sumamente frágil. Os traballos baixo a auga son moi diversos. Podes facer un montón de cosas dependendo dos resultados que queras obter. O principal que se fai, o que se fai sobre todo en Galicia, son prospeccións. Prospeccións para descubrir novos pecios, para descubrir novos restos, localizalos, para poder estudiálos e protexelos. Logo tamén se fan excavacións, o que facemos os conservadores, estudiar o seu estado de conservación para poder garantir a preservación das pezas e poder facer intervencións
de tanto de extracción de pezas como de conservación in situ. Ribadeo, desde luego, es un sitio importante para el norte de la península ibérica, porque lo que ocurre en Ribadeo es que en este momento tenemos esas piezas depositadas en su contexto prácticamente original, desde que han caído al mar o desde que se ha producido ese hundimiento de ese barco que se ha convertido en pecio. Las piezas han quedado ahí depositadas y podemos estudiarlas prácticamente in situ, si afectara a su contexto arqueológico. Hay otros lugares de la península ibérica, también de Galicia, que son importantes, pero en este sentido lo que nos ofrece Ribadeo es un lugar que prácticamente ha quedado fosilizado desde que ese pecio se ha hundido. Yo creé una empresa que se llamaba Drainsa, que era vinculada con el mar, que era lo que dedicamos a hacer obras submarinas. Ahí fue también donde empecé a tomar contacto un poco más con el tema de la fotografía submarina, con hacerme aficionado a la foto. La luz es totalmente distinto, los parámetros de iluminación son totalmente distintos, trabaja siempre con luz artificial, porque el debajo del agua no hay colores, o sea, tú debajo del agua lo ves todo casi verde o colores grisáceos. En el momento que tú pones los flashes o los focos de iluminación, pues se te abre un mundo de color que a simple vista no lo ves. Bueno, Club Illa Pancha creo que foi constituído nos 2010, aproximadamente, no 2010. Bueno, pasou por varias etapas. Eu, precisamente, despois da junta directiva saliente, fixeme cargo del, pues, prácticamente fai 6-7 anos aproximadamente. Entonces seguimos a linea esta de bucear cuando se pode, porque claro, moitos dos socios non están en Ribadeo. Entonces vamos pues, desarrollando as actividades, normalmente 3 ou 4 buceadores. Uno de los principales riesgos y uno de los principales problemas que tiene este patrimonio conservado en la ría es el expolio y los daños que está sufriendo al no estar protegido. Mediante la creación de un parque arqueológico, lo que se puede hacer es proteger este entorno, que las piezas se queden prácticamente en su sitio, que no hay una necesidad de intervenir sobre ellas, y sino que se queden allí protegidas. Eu sou unha firme defensora da conservación in situ por moitos motivos. Un deles é que moitas veces extraes ese enxeito e as pezas non teñen un lugar onde almacenalas ou expoñelas fixo, entonces saen da auga para quedarse nun almacén sen tratar. Entón, se se va a extraer algo, débese garantizar a súa conservación. As pezas que están na ría de Ribadeo poden ser extraídas, pero non creo que sea necesario. O riesgo que corre todo este material aquí, en casi todos os lugares en donde se encontra patrimonio sumergido procedente de eso, da afluencia de embarcacións, de barcos, de comercio, bueno, sobre todo de comercio exterior, interior, intercambios, o maior riesgo é o expolio. O expolio porque vamos a ver, si se tuviera conocimiento, mucha gente que vaya a bucear ve esas piezas, bota mandelas, ¿no? Ven para sacar fotos, móvenlas de sus lugares. Hay cosas que están en zonas de navegación que está prohibido bucear, que eso es, bueno, ahí es más difícil de que la gente pueda llegar y acceder a esos lugares. Pero hay otros sitios que son muy sensibles, ¿eh? Entonces, se prolifera, están proliferando grupos, grandes grupos de masificados, de buceadores, que no es que se haya que prohibirlo, ¿eh? Yo nunca digo que haya que prohibirlo, pero sí vigilarlo.
Hai pezas máis ou menos estables, depende do tipo delas, se son pezas cerámicas son un poquinho máis estables, pero se son pezas de ferro ou de madeira, calquer tipo de manipulación sin unha especialización, sin saber como manipularlas, o que vai facer é que indirectamente as dañes. Entón, o mellor, sempre o decimos, é que non se toque absolutamente nada. Que se disfrute debaixo da auga, que se poidan fotografiar, que se poidan ver, pero o mellor non tocar, porque é un ben moi, moi frágil e moitas veces, pensando que non facemos mal, si lle facemos daño. E perdemos un rexistro único. Ese é un pouco o quid da cuestión.